Benvidos a moiceleste.com. Stanislav Lobotka, ese é o terceiro fichaxe do Celta. Confirmouse na tarde deste sábado, despois de que xa o venres por a noite, pois máis ou menos se intuía que iba a ser o xogador que xa a reforzar o equipo para a posición de mediocentro, para a posición de centrocampista. Lobotka é un futbolista bastante versátil. En principio, pois pode xogar como mediocentro, pode xogar como interior, tamén incluso como media punta. A tempada pasada, no Nordsjælland, que é o equipo danés no que militaba, chegou a xogar de lateral esquerdo. Ollo tamén a isto porque o mellor igual aproveitamos a este xogador tamén en algunha ocasión para esa posición. Desde logo a polivalencia da que tanto lle gustaba a Torrecilla, pois encárnase en Lobotka moi ben. Un futbolista moi xoven, ten 22 anos, internacional absoluto por Eslovaquia, xogou en unha ocasión, e internacional sub-21, xogou pois, en moitas ocasións coa selección sub-21, sigue máis lonxe no pasado europeo, donde foi un dos xogadores destacados, é dicir, varios especialistas en fútbol internacional destacaron a Lobotka pois como un dos das revelacións da pasada Eurocopa, e iso seguramente pois o achegou ao Celta, eso indiscutiblemente achegou a este futbolista ao Celta. Chega, firma por 5 tempadas, como evidentemente pois, un proxecto de futuro, é un xogador que de cara aos vindeiros anos pois debería de pelexar por un posto no once inicial. Polo que vemos, polo que podemos ver nos vídeos, tanto en Eslovaquia, cando xogaba no Trenčín, como en Dinamarca, pois vemos un xogador virtuoso cos pés, é dicir, non é desde logo un futbolista que non sexa capaz de crear. Ao final do vídeo, deste vídeo, vades a ver as mellores imaxes de Lobotka, sei que podedes tamén xulgar por vos mesmos, pero hoxe é un futbolista completo, que pode xogar tanto unha posición máis avanzada como pois, unha posición máis retrasada, porque tamén ten capacidade para destruir. Eu creo que é un xogador bastante completo, moi xoven todavía, ten que adaptarse á liga, pero creo que ten capacidade para medrar. No seu equipo en Dinamarca, tanto o director deportivo como o adestrador tuveron palabras de eloxio para él na súa saída, e creo que son sintomáticos, son un bo síntoma de que é un futbolista que medrou en Dinamarca. El leva 3 tempadas xogando, 2 tempadas, mellor dito, en Dinamarca. Bueno, foi titular indiscutible, evidentemente, é un dos mellores xogadores do seu equipo, así que é evidente que é un xogador moi valorado no seno do seu ex-club, e tamén por outros equipos, porque non era o único Celta que o quería, tamén o Palermo, o Parcer, fixera unha oferta importante para levarse o xogador. Vamos a analizar a trayectoria de Lobotka, pois vendo máis ou menos os datos estadísticos que nos aporta Transfermarkt da súa estancia nos 3 equipos nos que militou. Ele empezou a xogar no Trenčín, que é o equipo da súa localidade natal en Eslovaquia. A Liga Eslovaquia é unha liga moi débil, quizás eu creo que das ligas máis débiles de Europa. O mellor igual ten un nivel similar a segunda B ou un pouquiño máis, porque o mellor pois, hai equipos punteiros que son un pouco mellores, pero unha liga bastante débil. Aí disputou 84 partidos, como podedes ver, 84 partidos, nos marcou 3 goles e deu 2 asistencias. Son os datos que nos facilita Transfermarkt. De aí foi o Ajax de Ámsterdam B, donde estuvo unha tempada, disputou 30 partidos, 3 goles e unha asistencia. O Ajax B xogaba en ese momento na segunda división, conocida como a Jupiler League, pero non confundila coa Liga Belga. Teñen neste caso o mesmo patrocinador, pero é a segunda división holandesa, ou neerlandesa, mellor dito, donde xogaba aquel ano o Ajax B. E de aí, pois, regresou ao Trenčín e foi cando se marchou para o Nordsjælland de Dinamarca, donde disputou 62 partidos e, ollo, non marcou ningún gol, pero 9 asistencias. Moi bons datos para este futbolista na Liga danesa, que xa, bueno, unha liga pois un poquinho máis potente, ainda que, bueno, tampouco é das punteiras evidentemente de Europa, pero está moi por encima da eslovaca e tamén da segunda holandesa. Así que el foi dando peldañiños pouco a pouco, foi medrando ata convertirse en un futbolista importante para a selección sub-21, que é o primeiro paso, e agora pois quere ser o Celta. Nas súas primeiras palabras cando chegou aquí foi que quería ser titular para facer algo importante, para clasificar o equipo para Champions ou para Europa League. É dicir, que ambicioso desde logo sí que se mostrou, e veremos se consigue formar parte dese equipo titular, quizás ao lado de Radoya ou un poquinho por diante del,
teno difícil, porque hai moita competencia no medio do campo do Celta, se non sai ninguén, xogar non vai ser fácil, porque supónse que en Radolla, Pablo Hernández e Bas ten moitas probabilidades de ser titulares, e despois os que veñen por detrás pois terán que quitarlle esa plaza. Está tamén Pape Cheik, o que quizás este fichaxe lle vai a pechar un poquinho as portas, pero bueno, a ver se compite con él e quen se leva o gato a auga. Eso tenemos que verlo. De momento eu creo que, xa digo, hai que agardar, hai que darlle tempo, pero eu vexo un xogador que pode ser interesante, que é unha aposta evidentemente arriscada, pero a ver se sae ben. Deixamos con as mellores imaxes de Lobotka ao longo da súa carreira, ou algunha delas. Mentras tanto, mentras que vedes o vídeo, podedes irvos suscribindo ao canal, que dalle un botón, e incluso podedes seguir vendo o vídeo sin non vos perdedes nada. Dalle a me gusta tamén, por suposto, e como sempre, pois o de sempre, sede moi felices. So you